Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bodegas Martín Codax impulsa a primeira planta de agrocompostaxe da comarca do Salnés. A iniciativa, que conta co apoio da Deputación de Pontevedra dentro do seu programa de impulso á xestión sustentable de recursos, permitirá revalorizar os subproductos xerados na elaboración do viño. A planta situarase na finca de investigación de Perredondo, en Meis. Estará centrada no tratamento de residuos orgánicos procedentes da actividade vitivinícola, como o bagazo e o raspón da uva. A instalación estará aberta tamén aos concellos da contorna, nunha porcentaxe que se definirá en colaboración coa Deputación. Calcúlase que a planta permitirá producir ao redor de 3.300 toneladas de composto ao ano, cubrindo aproximadamente o 30% das necesidades de fertilización das 400 hectáreas de viñedo da adega e dos seus socios. Este proxecto é un paso máis na aposta de Martín Codax por un modelo de desenvolvemento sustentable que respecte o entorno e valore a orixe. Coa creación desta planta, a adega reforza o seu compromiso coa economía circular, promovendo unha xestión eficiente dos recursos, reducindo a dependencia de fertilizantes químicos. Ademais, este proxecto piloto podería servir de referencia, aseguran dende a adega, para outras zonas e contribuir a unha maior concienciación sobre a importancia da compostaxe como alternativa á incineración e a outros modelos de xestión de residuos menos sustentables. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O Centro de FP Carlos Oroza de Pontevedra acolleu a primeira Asamblea do Viño Galego, un encontro ao que foron convocados os distintos eslabóns do sector. Enólogos, viticultores, sumilleres, distribución ou docentes deronse cita aquí para poñer en común a súa realidade e crear novas sinerxías. Bueno, a ver, a idea era un pouco xuntar a todos os sectores que teñen que ver no mundo do viño, pois sumilleres, pois enólogos, viticultores, xente das DEOs, etcétera, distribución, poñer un pouco en común que é o que está sucedendo no viño de Galicia para ver se todo vai ben, se hai que facer algún cambio, se entre todos. Bueno, é a primeira vez, nunca todos os sectores se xuntaran, e para nos era importante que todos nos véramos e puñéramos en común o punto de vista, non, sobre o viño de Galicia. Entón, sí, tamén estaba representada Rías Baixas, estaba a Asociación de Enólogos, nos convidamos a todos os sectores porque para nós é importante que todo o mundo este representado, porque ao final se só xuntas un sector, ese sector vai ter uns problemas, pero van a quedar aí, teñen que escoitalos os demais, non? Entón,
para nós era importante que estiveran as DOs para que falaran do que fan, das súas axudas, etc., e os viticultores para que dixeran a súa problemática, etc., que entre todos falen, que é o máis importante. E nós tamén, como sumilleres, dando o noso punto de vista. A xuntanza foi impulsada pola Asociación Galega de Sumilleres. Que o sumiller, ao final, os sommeliers somos o último eslabón na cadea, entón sempre estamos en contacto pois cos viticultores, cos adegueiros, falamos coas DEOs, falamos coa administración, falamos con todos os sectores, e en todos os sectores vemos que a comunicación existe, pero non dunha forma fluida. Entón se nos ocorreu pois facer esta primeira asamblea para que todos poidan poñerse cara, falar entre eles, ver que necesidades e que preocupacións hai, e que uns escuiten pois as necesidades e as preocupacións dos outros. Unha asamblea din que foi crítica e enriquecedora. Entre os asuntos que saíron a debate a necesidade de darlle visibilidade a todo o sector e mellorar a comunicación e imaxe do sector fora das nosas fronteiras. Que foi bonito porque ha sido unha asamblea crítica e eso sempre é enriquecedor, pero moi tranquila, e penso que hai moitas cousas que cambiar dende a base, dende a raíz, pois xestionar un pouco toda esta xente que comeza e os pequenos viticultores, pois darlle un pouco de visibilidade e facer todo un pouco máis global e sobre todo saber como comunicar Galicia fora, porque ao final temos así un pouco de dificultades a hora de comunicar, non se nos coñece como deberíamos, porque aparte creo que estamos agora mesmo a un nivel de viticultura e de viños moi alto. Todo o tratado aquí foi recollido para darlle forma a un futuro proxecto común. Me tocó coger todas las opiniones que tenemos aquí, me parece importante cogerlas porque al final lo que vamos a hacer es recuperar toda la información que se ha tenido aquí y poder empezar a trabajar en un proyecto común, que eso es lo que nosotros necesitábamos y queríamos desde el primer momento. Por eso fue bastante bueno que vinieran profesionales de los diferentes sectores del vino de Galicia para ver cuál es la idea de cada uno, de juntarlo todo y así por lo menos eso, el proyecto común que necesitamos caminar todos juntos, que fue una de las ideas que salió mucho en la asamblea, todos dijeron lo mismo, que necesitamos ese apoyo de absolutamente todos los sectores para poder hacer un camino único. Este encontro nace con vocación de continuidade para seguir avanzando nos retos do sector. Para nosotros es nuestro trabajo, creo que estamos como Asociación Gallega de Sumilleres, necesitamos que todo esto se junte y que todo lo que se ensalzó aquí se lleve a buen puerto. Si hacemos una asamblea y al final todo lo que pasa no va a ningún lado, perdemos también nosotros un poco de responsabilidad en este sentido, y creo que es nuestra responsabilidad tener que hacerlo. A intención é que este tipo de xuntanzas se celebren unha vez ao ano coa idea de ir convocando entre asamblea e asamblea novos encontros para irlle dando forma ás distintas ideas. Sabemos que hai actividade e que se empezan a conseguir cousas, podemos acadar pois algunhas reunións nas que podamos falar das cousas, pois o mellor hai que volver a xuntalos de forma semestral para pois poñer isto en común e que outra vez a xente opine, porque ao final nós non mandamos nada, nós somos temos esta iniciativa e o que queremos é que a xente fale e que isto sexa plural e que sexa unha representación da voz de todo o mundo. Esta mesma xornada o Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza acolleu o Campeonato Galego de Sumilleres. Participaron 15 profesionais na competición que rematou co triunfo de Tomás Ucha, de Diverso. Tivemos 15 participantes, esta mañán xa fixeron un examen, unha cata de 2 produtos e unha cata ciegas, e agora os mellores clasificados pasarán a facer unha final que consta de 4 probas. Entón, será moi visible ademais porque se fai todo aquí no escenario. Haberá unha cata ciegas de 3 produtos, haberá unha carta errónea, haberá un maridaxe, despois haberá un ejercicio de cantación con vela. Entón, o mellor, o que sume máis puntos de todas as probas será o próximo ou a próxima campeón ou campeona galega de sumilleres. O gañador ademais fíxose cun posto no Campeonato de España de Sumilleres que se vai celebrar o próximo mes en abril en Grumets, Madrid. O segundo posto foi para Mario Aillón, sumiller de Vería, e o terceiro premio a cada uno Marcos Seire. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.
A semana pasada o Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza de Pontevedra acolleu unha nova edición do seu campeonato de sumillería, unha cita que o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas quixo aproveitar para ampliar o coñecemento dos seus viños entre os participantes. Un técnico da DO impartiu na sede do Consello unha charla de introdución ao seu territorio vinícola a un total de 40 amantes do viño, repartidos entre estudantes e profesores dos 17 centros de formación profesional de toda España, representantes do INGAVI, o Instituto Galego do Viño e o Centro Integrado de FP Carlos Oroza que asistiron a esta sesión formativa. Durante unha hora, un técnico do Consello Regulador explicoulles as características propias desta denominación de orixe e dos viños Rías Baixas. Cuestións como o minifundio, o sistema de cultivo emparrado, que é un sistema de condución da vida horizontal, o terroir ou o chan predominantemente granítico, centraron esta charla na que tamén se deron a coñecer as variedades autóctonas de Rías Baixas, coa albariño na cabeza, así como toda a tipoloxía de viños que se elaboran nesta denominación, dende os seus famosos albariños Rías Baixas Rosal, Condado do Tea, pasando polos tintos ata chegar os espumosos Rías Baixas de calidade. Unha sesión intensa e que foi moi aproveitada polos futuros profesionais da sumillería e os seus profesores, que tamén tomaron boa conta de todo o que ali se explicou. O alumnado do ciclo medio de Servizos en Restauración e do ciclo superior de Dirección de Servizos de Restauración do Centro Integrado de Formación Profesional Compostela participou na súa cita anual de formación en materia de produtos locais, como os augardentes e licores tradicionais de Galicia ou a repostería de Melide. Sonia Otero, do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas das augardentes e licores tradicionais de Galicia, e Alberto Rodríguez, presidente da Asociación de Repostería Tradicional Melide Terra Doce, impartiron unha cata para aprofundar no coñecemento das augardentes e licores tradicionais de Galicia e dos 12 típicos de Melide. Unha sesión onde puideron catar 6 destilados: Bagazo de Galicia das variedades de Albariño ou Godello, Bagazo de Galicia embellecido, Augardente de Herbas de Galicia, así como licor café de Herbas de Galicia. Destilados galegos que posteriormente maridaron coa repostería tradicional de Melide, melindres ricos e amendoados, os 3 produtos estrela desta localidade. Ademais, Sonia Otero e Alberto Rodríguez tamén ensinaron de maneira práctica aos asistentes a diferenza entre unha maridaxe ben elaborada e errónea. O alumnado, que pertence á rama profesional da restauración, mostrouse moi interesado e participativo nesta actividade, facendo diversas preguntas sobre o proceso de cata, as maridaxes, a elaboración dos destilados, os consumidores e os servizos. A sesión formativa resultou moi satisfactoria para todos. Os alumnos e alumnas elixiron o licor café de Galicia como seu produto favorito, sendo o Bagazo embellecido unha revelación para a maioría. Ademais, os asistentes recoñeceron que ata a data non probaran moitos destes produtos. Así, chamoulles moito a atención cuestións como a temperatura indicada para servir estes destilados, as diferenzas entre o Bagazo de Galicia e as variedades Albariño e Godello, así como a ampla gama de aromas que se atopan os licores e aguardentes de Herbas de Galicia. Sonia Otero resaltou a importancia de que os futuros profesionais deste sector teñan os coñecementos necesarios sobre estes produtos locais para poder transmitirllos ao consumidor. Así o reafirmou o alumnado, quen se mostrou moi interesado por saber explicar ao consumidor o que estaban a probar e en aprender a realizar unha boa maridaxe. Bo día, atopámonos na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, coñecida como EVEGA, cita en Ribadumia, onde o alumnado do ciclo superior de vitivinicultura do IES Ramón Cabanillas realiza a parte práctica do ciclo. Como podemos ver nas imaxes, comezamos coa primeira fase da vendima. Así comeza a peza documental elaborada polo alumnado do Instituto Ramón Cabanillas de Cambados. Nela, a rapazada explica con todo o luxo de detalles a realidade do sector do viño, un xeito de achegar aos máis mozos un oficio con moito futuro na comarca do Salnés. Gravado na adega que temos adscrita ao centro e entón pois un pouco de todo o proceso que de elaboración do viño, donde, bueno, das vides, os tipos de uva e tamén un pouco para que a rapazada pois coñeza que aquí teñen outra opción máis de poder pois intentar facer vida, non? Pois traballando no sector do viño, claro. Como se chama onde depositan estas uvas? É a tolva de recepción, desde onde a uva vai caendo ata a prensa. A uva que imos a prensar é uventeira.
Esto quere dicir que vai sen despalillar. Entón hai que colocala de tal xeito que nos entre toda. O documental que leva por título Vendima foi elaborado de forma colaborativa entre a rapazada da ESO e o alumnado do FP de Vitivinicultura que se imparte neste centro. Por primeira vez facemos algo conxunto con ciclo superior de vitivinicultura que temos aquí no IES Cabanillas e super contentos desta colaboración dos axentes sociais que botan unha man, entonces moi ben todo. Porque para a elaboración do vídeo os mozos tiveron asesoramento técnico como os propios profesionais da EVEGA, onde o alumnado do ciclo desenvolve as súas prácticas. Eles encargáronse dos contidos que querían divulgar sobre o sector, mentres que a rapazada da ESO foi a encargada de darlle forma nunha parte técnica que abrangueu dende a grabación das imaxes ata a montaxe do vídeo. Queríamos pois que o alumnado do ciclo tivese o protagonismo e despois pois os da ESO máis en cuestións técnicas, non? Como podes ver hoxe aquí, non? De presentar o acto, poñer as cámaras e bueno, co equipo de audiovisuais que temos. Este aparello entendo que marca os graus dos depósitos, non? Sí, este é un cadro de control de temperatura de cada depósito. Por exemplo, no depósito 22 podemos ver que a temperatura está a 17,7 grados centígrados. É un depósito de fermentación de branco. Con este proxecto documental dende o centro queren tamén facer reflexionar a rapazada sobre o futuro laboral que teñen ao lado da casa, cun sector presente en moitas familias e que, como todos, precisa de relevo xeracional. É unha opción de traballo, non? E todos e todas temos alumnado que incluso pois gravou vídeo caseiro, non? Que podemos incorporar os que estaban en mellores condicións, pois para que eles pois iban ca familia pois a traballar, non? Isto obviamente gravámoslo no mes de setembro. Despois fomos incorporando cousiñas e entón pois eso levano algúns mámano, non? Teñeno e entonces Cambados pois como seguimos o ciclo do ano neste proxecto. O proxecto se chama de Mar e Terra, non? Porque aquí en Cambados temos mar e tamén temos terra, non? Entón pois para eles é unha opción que teñen as familias e totalmente lícita para poder facer vida, claro. Con todo o proceso rematado, tan só nos queda probar as distintas elaboracións. Para a ocasión, escollemos 3 viños brancos e 3 tintos, que serán catados por todo o alumnado do ciclo superior de Vitivinicultura, do IES Ramón Cabanillas. Unha vez rematado o proxecto, a rapazada organizou no instituto unha presentación para a posta de longo do documental. O acto asistiu todo o alumnado implicado e tamén axentes colaboradores que, cos seus coñecementos, dotaron de información técnica e rigorosa a súa peza audiovisual. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.